Pues nada, comienza esto con una presentación de vos. Vox é un partido político espantoso. Asqueroso. Eu son Ainhoa. Eu sou Manuel. Dentro do artificial, como hai diferentes grupos de traballo, eu estou traballando un pouco máis activamente na selección de bandas, tamén un pouco nas actividades interxeracionais, de relación co barrio, e logo estamos todas un pouco mesturadas, non? Como todas un pouco en todo. Si, a mí me toca tamén, comparto aí con Ainhoa algunhas funcións, axudo, apoio nese apartado, pero logo tamén máis na parte técnica, non? Na parte de seguridade, permisos, presupostos, toda a parte relacionada con montaxe, logística técnica. Artificial é un encontro, un lugar onde celebrar a música, a cultura, a arquitectura, a vida en comunidade, saírse un pouco dos circuitos máis que están, como máis explotados. Si tamén é unha escola de experimentación artística, poida que é un lugar de expresión libre onde cada unha das persoas que ven ten todo o dereito a aportar, sempre cun consenso do colectivo e comunitario, porque o proxecto final é un proxecto de participación cidadá, pero que tratamos de coordinar desde o grupo, digamos, motor da asociación, do colectivo. E logo é un proxecto que está relacionado coa cultura, porque non só é un festival, sino que son moitas outras actividades para dinamizar este territorio e facelo dunha forma contextualizada, sostible, imaxinar aí outros faceres dentro deste lugar, non? Que desta vila tan fermosa e deste contexto que é o conxunto histórico de Ribadavia, porque, facemos un evento singular e diferente a outros eventos que se podan facer aquí neste contexto. Eu si, eu o lembro non con nitidez, porque non claramente, digamos, porque foi unha edición que estaba baseada nunha emoción, nun sentimento, nun querer facer, nunha motivación enorme, pero ao mesmo tempo había unha confusión, unha falta de coñecemento a nivel do que é un festival, porque comezou sendo un festival, si que non foi tanto un proxecto e moitas actividades como é agora, si que pensábamos máis nun festival como tal, non había definido un proxecto todavía e non tiñamos coñecemento de como facer un festival, co que houbo moito apoio de empresas profesionais, pero houbo moito estrés, había moita enerxía tamén, naquel momento fai 20 anos xa, entonces eu tiña 20 anos menos, co cual había moita máis gañas de facer, pero sobre todo recordo como activismo cultural puro e duro. Si, eu non estaba dentro do colectivo na primeira edición, pero teño un pouco recordo de sentir curiosidade, tamén ilusión, lembro que se ocupou a rúa, o espazo, e que apetecía moito saber e ver que se estaba facendo. Tamén, de algunha maneira, ser partícipe diso. E recordo moitísimas persoas, mozas de Ribadavia, amigas de amigos, non só de Ribadavia, sino de outros lugares, e o que di aí espazos ocupados por toda a vila, con moi poucos recursos económicos, pero moita vontade, moita motivación. O activismo cultural, seguro, as gañas de seguir construindo territorio, sustentabilidade, a cultura como motor de desenvolvemento dun territorio, eso seguro. O traballo en equipo. O colectivo, a participación cidadá, o comunitario. Es que, Manu, falas moito, tens Sí. que ser máis breve que nos come o sol. Resiliencia e resistencia, duro, complicado, cada ano é volvemos a por isto, non volvemos, merece a pena, non merece a pena, sempre merece a pena, e co tempo nos damos conta, pero é duro, é fermoso, un proceso maravilloso, pero duro. Realizar este tipo de festivais ten unha recompensa moi grande, porque o ser de algunha maneira independientes, contamos con moitísima liberdade creativa. É unha escola, como dicía antes Manu, podeste permitir errar, aprender,
podemos facer un pouco o que o noso desexo, por onde o noso desexo nos leva. Sí que é difícil seguir adiante porque ao estar traballando dentro dun colectivo es moitísimo máis consciente das injustizas. Pois para min é contradictorio co que está acontecendo en todos os povos do Estado, que é o vaciamento do rural. É unha política totalmente contraria, porque si queremos un ecosistema cultural saudable, un lugar, un rural vivo, realmente estes proxectos como o noso viñeron para quedarse e o demostran 20 anos de trayectoria. Son activismo cultural. Si destruimos iso, que é a base, estamos destruindo un progreso, un proceso que logo é moi difícil volver a iniciar, e máis nos tempos que corren, non? Bueno, hai a única virtude que ten esta vila, por exemplo, é que ten un dinamismo cultural increíble e que está baseado en ese activismo cultural que iniciou fai moitos anos. Nos temos non temos un mérito nisto, temos unha responsabilidade moi grande de manter esa herdanza, e se iso non se apoia, logo vai a ser moi complicado que esa base volva a aparecer, desaparecerá e con ela desaparecerán os povos. É o modelo, non? É un modelo que é moito máis agresivo, a demanda é moito máis agresiva, e iso é porque hai igual hai unha sociedade, maioría das persoas que están demandando un modelo de ocio sin ter en conta as consecuencias do abuso, non? Quero dicir, o ocio é fundamental, eu son un consumidor de ocio, un fanático do ocio, pero tamén a cultura é moito máis, non? E ao final o singular creo que debe de prevalecer. Vivir unha experiencia singular e única non un acto de fogos artificiais, non? De algo que aparece, desaparece, e logo poida que o ano seguinte veña ou non veña, ou creo que non este contextualizado, sobre todo, non? Todas as marcas, ao final, están presionadas por 4 eventos macro que mobilizan un montón de xente, e este é o modelo que se busca agora mesmo, chegar a moitísimas persoas, e nós non estamos dentro dese circuito ou dese xogo, non? Estamos nun xogo moi diferente que xa para nós non é un xogo, para nós é unha defensa do noso territorio. O problema non é que existan os macrofestivais, quen queira ter unha empresa e organizar ese tipo de eventos pode facelo, o que non pode ser é que dende as institucións se premie máis o que é convertir a cultura e o ocio nun negocio que nun dereito que temos todas as persoas. Estou totalmente de acordo con isto e añado máis, que algo sempre digo, eu son constructivo sempre, nunca trato de non ser destructivo en ningún momento, trato de respetar todo. Creo que o noso colectivo sempre foi moi constructivo neste sentido e moi respetuoso con calquera tipo de iniciativa, que iso é algo que tamén mantemos e do que estou moi orgulloso. Sempre, aínda que a veces a raiva nos pode, a contemos e non tratamos de non destruir. Entonces, claro que ten que haber de todo, e se a sociedade demanda, adiante. Creo que é un todo, creo que é un todo quen demanda este modelo. É un sistema, e todos somos responsables de todas, quero decir, as empresas, as administracións, as persoas, cada un de nós cos nosos actos somos responsables tamén do que sucede, non? Do noso día a día. Isto non foi unha cousa que xurdira dende o primeiro día. No. O levar 20 anos intentando construir un colectivo e un festival que nos gustase, que nos representase, nos tamén medramos. Non somos as mesmas persoas agora que hai 20 anos. Entón foi un proceso bastante orgánico, fómonos decatando de como nos podemos relacionar de mellor maneira co entorno, coa veciñanza, a importancia de de que sexa un benestar común, non só pensar no noso único beneficio ou gustos, sempre un pouco tecendo redes, e foi un traballo, creo que paulatino e fermoso, que foi saindo dunha maneira moi natural. Sí que houve un punto de inflexión, isto todo é un proceso, non? O proceso foi de aprendizaxe ao principio, de aprender facendo, e logo foi un proceso de profesionalización, porque as persoas, o relevo xeracional que tamén temos nesta asociación, que é unha cousa que a verdade que nos costa moito, pero que conseguimos cada 3 anos completamente relevar, ou non completamente, pero casi, a asociación, e que entre xente nova, con ideas novas. Dentro dese proceso, houve un momento de, casi eu diría, de profesionalización no que entendimos
que non queríamos facer un festival, que queríamos algo moito máis complexo, e por eso empezamos a desenvolver outras actividades de memoria oral, de relacións coa contorna, de actividades moi diversas. E aí nese proceso atopamos un momento no que, de feito, Ainhoa tivo moito que ver, que era, entendimos que pasamos de poder crecer como festival con moitas máis persoas, que é algo que nos demanda moita xente a día de hoxe, e a resposta a esa demanda é non, nós estamos para revalorizar un espazo que é o Conxunto Histórico de Ribadavia, que é un lugar fermoso onde no seu momento, cando nos chegamos aquí, non se facía prácticamente nada, e realmente aquí tiña todo sentido, porque o patrimonio en todo o seu esplendor está aquí, natural pola contorna que nos rodea e artístico histórico, digamos, polo lugar exacto onde nos atopamos, en ben de interés cultural, nunha zona no que hai unha igrexa onde podemos programar, que está sacralizada, por suposto, ao final, ubicarnos aquí é un traballo complicadísimo. E que ademais tamén nós non queremos esquecer que facemos isto dun xeito voluntario. Entón, non queremos, por unha parte, complicarnos e queremos ter o control un pouco do que facemos sin que isto nos exixa demasiado, queremos seguir traballando dende o gustito, dende o placer, dende a sensación de ter todo controlado e ser as primeiras tamén que o desfrutemos, porque notase, eu creo que dende fora moita xente o que nos di cando ven o festival ou as nosas actividades é que a nós se nos ve contentas, que se nos ve alegres organizando iso, e eu creo que é unha cousa que nos diferencia de outros festivais, no que non hai como unhas velocidades de produción que non te permiten estar no desfrute vivindo o momento, e iso tamén axuda a darlle forma a un festival pois contido, fermoso e desfrutón, que para min tamén unha das cuestións máis importantes. Sí. Esta en concreto para min é clave, porque son actividades con contido social, e non somos un proxecto con contido claramente social, marcadamente social. Entón, para min son accións clave e que forman parte xa non dun proxecto, forman parte do ADN das persoas que facemos o proxecto. Entón, cando levamos a cabo esas actividades, tamén estamos falando de nós, de quen somos como colectivo e de que queremos facer no noso territorio. E non limitar simplemente a programación a concertos, senón que haxa, como dende o principio, dende que demos con esta fórmula de festival, o interesante, o que nos gusta é que sexa circulante, aberto, que a xente se poida mover libremente, que saia do espazo de festival, visite outros espazos de Ribadavia, volva. Entón, para iso tamén hai que intentar ter unha programación un pouquichiño máis ampla. ¿Ves? Te está llegando la oscuridad y Pues empiezas sí, es que ahora empezó aí. Soy tu padre. Eu sinto que é moi inxusto que non se premien e non se favorezan e non se abracen proxectos que nacen con ilusión, dende a base, entendendo os territorios. A min entristéceme moito e preocúpame tamén porque nos, cando fas as cousas pequenas e dende abaixo, falas pensando e entendendo un espazo. Non o faz cada festival que ten as mesmas características que a nós, que por sorte existe unha rede bastante ampla e eu creo que é o que nos salva moitas veces. A ver, simplemente, pois, por probar, ás veces por pura curiosidade, por ver como se organiza un festival nun espazo, pois, como podes participar dunha actividade que se organiza dentro dunha igrexa, na que vas a ver crianzas comendo vallas, señoras aplaudindo, na que vai haber moitísima cercanía, e logo eu creo que saberte parte diso, esa como bastante recompensa, dicir, pois mira o que vivín eu hoxe, saírte dos circuitos que están tan manidos e, a ver, é moi raro que veñas, ou que veñas aquí ou a outros festivais deste tipo, porque eu animo que a xente visite este e todos,
porque van a ser experiencias diferentes, seguro, 100% a un macrofestival. E aquí non hai que facer cola para facer pis. E hai prezos populares. De prezos populares. E ademais que hai unha experiencia que creo que é diferenciadora. Si que vas a un macrofestival ou vas a un festival, perfecto, porque vas conscientemente a consumir un evento máis ou menos multiplicado a nivel estético e non. Pero aquí vas a ver, aparte de visitar un lugar fermosísimo que é Ribadavia, vas a visitar o lugar máis fermoso de Ribadavia, que é este conxunto histórico da Madalena, Praza Barrio de Busán. Logo vas a ter unha experiencia na que vas poder socializar tranquilamente co resto de persoas, consumindo produtos de proximidade, consumindo, a palabra consumir tamén é un pouco así fea, non? Desfrutar. Pero vas a desfrutar dunha experiencia pois que seguramente te vas a levar para casa durante moitos anos. E vas a coñecer a persoas seguro, porque casi é moi complicado non poder tropezarse con alguén e mediar unhas palabras neste contexto, non? Vas a estar de forma agradable, nun espazo agradable, nun espazo seguro, e, bueno, todo isto, aparte de aportar a un proxecto de activismo cultural nun territorio rural, interior, un pobo, nunha vila como Ribadavia, que xa é algo increíble, só coa tua presenza, que podes participar deso, porque estás participando de nós, pois iso, vas a ter unha experiencia agradable. Apoiar este tipo de iniciativas, de algunha maneira, fainos libres a todas tamén, porque eleximos cara a onde queremos ir, que eventos e que cultura queremos construir, é unha oportunidade para, entre todas, construíla. E nós, ademais, poríamonos moi contentas. Sí, e poderíamos seguir E poderíamos facendo... seguir facendo isto cada vez con máis alegría, máis ganas, máis ideas, que as ideas, a enerxía e as ganas están, e oxalá non a perdamos nunca, porque a min pertencer a este tipo de colectivos faime medrar, e eu é o que quero tamén, medrar a nivel persoal, a nivel comunitario, e realmente é fermoso. Hai unha esperanza na sociedade e a esperanza é que visiten lugares como este e proxectos como este e que participen deles. E por eso creo que todo o mundo debe de vir tamén como reivindicación, non? Este proxecto naceu como acto de rebeldía casi nun territorio e creo que vir a este festival é un acto de rebeldía contra un modelo que é insostible e que necesitamos que estas cousas necesitamos xustiza, necesitamos e ver a xustiza e vervos a vos.